Son un investigador especializado na aplicación de métodos computacionais para o estudo no ámbito das ciencias sociais, o estudo científico, e teño un interese fundamental no ámbito da digitalización, do que denominamos a causalidade da digitalización, é dicir, ao estudo das causas e os efectos da adopción das tecnoloxías digitais na sociedade. Fundamentalmente no ámbito do sistema político, é dicir, o que se refire á polarización política, calidade da democracia, e tamén no ámbito socioeconómico, é dicir, o impacto nos sectores sociais, nos sectores económicos, na industria e tamén, naturalmente, no ámbito do turismo, no que o Camiño de Santiago, no caso galego, ten unha importancia destacada. Tratamos de entender entón a relación entre un fenómeno antigo, que é o fenómeno do Camiño de Santiago, e un fenómeno moito máis moderno, que é o fenómeno do turismo. E para entender esta relación, o que facemos é fixarnos en primeiro lugar nesa referencia que é o Códice Calixtino, que representa a primeira guía turística, a primeira guía de viaxes en relación ao Camiño de Santiago, na que se informaba ás persoas que viaxaban, aos peregrinos, fundamentalmente dos principais ameazas que podían encontrarse no camiño, pero tamén das cousas máis interesantes, verdad? Os lugares onde se podía parar, onde se podía comer. Este códice, este texto, contiña o que era a iconografía do camiño, é dicir, os principais elementos que caracterizaban as persoas que facían o Camiño de Santiago, non? Pois pensemos na cuncha, un elemento que se mantivo hasta até día de hoxe. Houbo algúns elementos que cambiaron, se transformaron, pois os que teñen que ver coa roupa, aquel cabazo que se utilizaba para levar auga transformouse na cantimplora que levan os peregrinos a día de hoxe. E despois houve incorporacións, naturalmente, novos elementos, e entre eles destacamos no caso das tecnoloxías digitais, o que son os teléfonos móviles, os smartphones, que lle resultan útiles ás persoas que fan o camiño para obter información e prepararse para a preparación da viaxe, pero tamén durante o tránsito do camiño. De algún modo, isto reflexa o xeito en que as novas tecnoloxías pasan a sustituir, a mellorar utilidades e prácticas que xa viñan existindo, verdade? Porque os teléfonos móviles pasan a sustituir ao que sería o Códice Calixtino na súa función de información sobre a viaxe do Camiño de Santiago. A información digital é moi útil porque sirve para que os peregrinos poidan preparar a viaxe con anterioridade, pero resulta útil tamén dende o punto de vista científico porque durante a viaxe os peregrinos comparten as súas experiencias a través dos seus teléfonos móviles, dos seus dispositivos, os seus terminais digitais. De modo que resulta moi útil para poder capturar esas percepcións, as experiencias positivas, as experiencias negativas, e que nos permita detectar, pois do mesmo modo que o Códice Calixtino facía, as principais oportunidades e ameazas que nos sirvan para poder xestionar mellor este fenómeno do turismo en termos de sustentabilidade. Sucede que esta información digital é complexa de manexar, ten unha gran complexidade, en primeiro lugar polo volumen, pero tamén pola súa variabilidade, a súa diversidade, e tamén polo feito de estas percepcións seren información de tipo subxectivo. Para resolver estes problemas, o que facemos é aplicar métodos computacionais, utilizamos análisis de macrodatos, Big Data, utilizamos técnicas de inteligencia artificial propias da lingüística computacional. Todo isto utilizámoslo para capturar os datos, preprocesalos, limpalos e poder extraer deles información útil dende o punto de vista científico. Os resultados mostran, en primeiro lugar, a utilidade do método, porque logramos capturar aproximadamente 500.000 de mensaxes dende o ano 2010, que coincide en ser o ano do primeiro xacobeo, digamos, da era digital. O método ademais logra reflexar ben o carácter cíclico do fenómeno turístico que hai relacionado co Camiño de Santiago, porque, como podemos ver nas gráficas, observamos como aumenta a comunicación, a actividade durante as épocas estivais e disminuye no resto de épocas.
Os resultados demostran tamén a utilidade do método para capturar a riqueza, a diversidade de perfís de persoas que fan o camiño. Observamos mensaxes en 42 idiomas que podemos dividir en dous bloques. En primeiro lugar, un primeiro bloque composto polo castelán e o inglés, que son os idiomas predominantes nas comunicacións do camiño, e un segundo bloque encabezado polo portugués e o alemán e seguido polo francés e o italiano, que complementan o que son os contidos idiomáticos. Esta estruturación dos idiomas confírmase tamén, constatase tamén no ámbito temporal, vendo como efectivamente o castelán vai adquirindo protagonismo frente a un inglés que o perde especialmente nesta época da pandemia na que podemos observar xa os primeiros efectos. E de que falan os peregrinos? Estas mensaxes de que nos falan? Pois falan de tres cousas. Fundamentalmente, en primeiro lugar, falan do que son as rutas. Unhas rutas nas que predomina fundamentalmente o camiño francés e últimamente comeza a notarse un maior protagonismo do camiño portugués. Falan de lugares entre os que naturalmente destaca Compostela. É interesante ver o interese que hai por Galicia como área cultural, regional, poboacións específicas, poboacións como León, por exemplo, ou Burgos, e tamén áreas cercanas. E finalmente, fálase das experiencias, dunhas experiencias que sorprendentemente teñen menos que ver co ámbito espiritual e religioso, que é un elemento que está aí, pero destaca sobre todo as experiencias relativas á vivencia cultural, á vivencia deportiva, á vivencia de ocio, a experiencia, a experimentación do camiño como unha vivencia fundamentalmente turística, que efectivamente é algo que agardábamos atopar. Cal é, entón, a percepción predominante en términos de positivo ou negativo en relación á experiencia do camiño? Pois aquí os datos son concluíntes e a experiencia é netamente positiva. Podémoslo tamén cuantificar. Un 84% das expresións analizadas reflexan unha clara percepción positiva do que é a experiencia do camiño. Ademais, isto é interesante, agudízase, enfatízase esta percepción positiva a raíz do fenómeno da pandemia, especialmente cara ao final, porque ao mesmo tempo que as percepcións negativas non aumentan, observamos como especialmente, unha vez finalizadas as restriccións, as expresións de entusiasmo, de esperanza relacionadas co Camiño de Santiago se incrementan de forma moi significativa, facendo que efectivamente a percepción positiva do camiño faga suxerir ou suxira un rexurdir, un incremento da actividade en relación a este fenómeno. Se observamos a estructuración destas percepcións, o que podemos ver é que na parte negativa é interesante ver que proceden maioritariamente do ámbito dos residentes. Hai como dous perfiles. Por unha parte, os peregrinos, pero hai un volume moi importante de información que procede dos residentes, das persoas e as comunidades polas que pasa o Camiño de Santiago. E aí o que observamos é que hai expresións negativas que se refiren basicamente á preocupación dos residentes pola agresión, as agresións que detectan ao patrimonio cultural e natural. E isto supón unha gran oportunidade porque este apego que as comunidades sinten hacia o seu patrimonio natural e cultural pode ser moi útil precisamente para mellorar a súa sustentabilidade, para poñelo en valor. E dende o punto de vista tamén das oportunidades é importante observar o protagonismo que os peregrinos lle dan ao que son os aspectos de desfrute da viaxe. En este sentido, de novo, a natureza, o patrimonio cultural destacan, pero é moi interesante observar o interese que manifestan por aqueles aspectos menos formais que non aparecen tanto nas guías e que se encontran ao largo do seu camiño, que teñen que ver pois coa gastronomía local, ese elemento enxebre, ese elemento tradicional que desfrutan de forma moi significada. Os resultados, en definitiva, o que mostran é, en primeiro lugar, a percepción netamente positiva. Un 84% das percepcións do camiño son claramente positivas. No que se refire ás ameazas, teñen que ver sempre con posibles agresións, falta de coidado do patrimonio, tanto natural como cultural.
o cal introduce oportunidades debido ao apego que os residentes, as comunidades locais sinten por esos recursos, ao tempo que introduce tamén oportunidades no que se refire á gastronomía, elementos culturais tradicionais máis propios desos lugares polos que transita o camiño. É importante tamén, dende o punto de vista metodolóxico, resaltar que esta aproximación computacional funciona para o análise do camiño e agardamos que estes resultados contribuyan a mellorar o entendemento desta relación que hai entre ese fenómeno antigo que é o Camiño de Santiago e este fenómeno máis moderno que é o do turismo, para así lograr a súa preservación e camiñar cara a un modelo de turismo sustentable mellor integrado coas comunidades locais.